A Deputación de Pontevedra dá por rematada a primeira etapa do Plan Revitaliza. Entenden que chegou o momento de seguir avanzando na xestión dos residuos orgánicos. Fixo un traballo enorme nesta primeira etapa, pero que con todo o que se avanzou, con todas as aprendizaxes desta primeira etapa, pois chega o momento de dar un salto e cambiar. Avanzar. O goberno provincial vai levar ao pleno deste venres unha modificación da ordenanza da compostaxe local con impacto en todos os concellos adheridos. A nova etapa contempla como universal a separación en orixe de todas as fraccións. Os concellos que estén adheridos, que queiran seguir adheridos, que queiran avanzar, teñen que aprobar eles as súas ordenanzas, que non lle faremos un modelo para dar o traballo feito, pero nese novo marco, o separar todas as fraccións dos residuos. Tamén se contemplan primas para aqueles usuarios que cumpran. A que non fai ben, pois non primalo, na taxa que se cobre polos residuos, bonificarlo, abaratarlo, poñerse incentivo, e a quen o faga mal, que agardemos que non xexa ninguén, pero bueno, por si acaso, pois cobrarlle o que realmente custa. Ademais, no caso de actividades económicas e negocios, terase en conta a capacidade real de xeración de residuos na procura dun modelo máis xusto. Un banco, un restaurante, que sea, se cobre igual. Traballe moito, traballe pouco. Xere moitos residuos, xere poucos residuos. Co cual é profundamente inxusto, porque quen xera poucos residuos, pois igual está pagando máis do que debera. E quen xera moitos, pois está pagando moito menos do que debera. A Deputación encargarase de facer unhas ordenanzas tipo para remitir os concellos que forman parte do Revitaliza.